entra para dentro da casa pois facilmente 50 centímetros. Aquí nós temos sorte porque a casa ten algo de desnivel, pero aquí nos veciños xa non teñen. Niños aínda peor porque eles sí que quedan aislados totalmente. Non poden entrar nin saír. Porque además isto cando sale a superficie salen ratas, sale todo aquí, é unha pena. Despois da inundación que dá a lama e tamén o temor a que se repita a situación porque os sumidoiros non dan evacuado toda a auga acumulada. Non podemos recibir a ninguén na casa porque poden entrar, pero ao mellor non poden saír. Nos chegamos aquí en decembro, pois en 6 semanas levamos 7 inundacións. A principal causa dos asalogamentos que se producen no barrio do Santo cando se dan chuvias moi fortes débense ás construcións que achicaron a saída natural dos ríos que atravesan esta zona, como é esta vía férrea que dá servizo ao Porto de Marín. A solución pasaría por ampliar esa evacuación natural da auga e é unha decisión que afecta a distintas administracións. Se ve que deberon de meter unha tubería bastante achicadiña, porque isto nunca pasou, isto leva uns anos para cá.